seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe ao mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, e nas peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo. Do mar ao fogar. Unha vitoria ante o San Ciprián sacou a Taboada da posición de colista. É a terceira vitoria do equipo no que vai de liga e o resultado foi de 3-1. Sobre todo está cambiando a dinámica de resultados. Eu creo que no xogo pois o equipo sí que xa fixera partidos bons, pero os resultados non acompañaban. Quizás tamén porque tiñamos fallos puntuais, sobre todo a hora de defender, tanto arriba na presión como atrás, tamén fallos un pouco tontos que nos costaban esos goles que nos facían perder os partidos, porque a verdade é que perderamos, non sei, creo que son 3 partidos pola mínima aquí na Medela. E bueno, a verdade é que se houbéramos sacado quizás algún empate eso, pois levaríamos algún puntiño máis e agora pois estaríamos un pouquiño máis holgados. Era moi importante cortar esa xeira de derrotas que levábamos 3 semanas sumando e creo que nese aspecto pois, o equipo pois, agora pode estar un pouquinho máis tranquilo. Neste último encontro os goles chegaron de seguida, o primeiro da man de Noé, despois chegaron os de Fabio e Ibi. Creo que o equipo fixou media hora moi boa, os primeiros 30 minutos, xa saliu polo partido desde o inicio do partido, non? Eses 30 minutos creo que foron bons, tanto a nivel defensivo, sobre todo pois, na presión en campo contrario, e bueno, en ataque pois, tamén tuvemos quizás esa pequeniña fortuna que fai falta a veces para materializar esas ocasións, así que é verdade que resolvemos o partido nesa media hora, despois todo foi sobre rodas, segunda parte non tuvo tampouco moita historia, así que podemos haber aumentado o marcador, porque tuvemos ocasións claras, pero bueno, non se materializaron, pero creo que o equipo pois, en líneas xerais estuvo ben. Os 10 puntos achéganos un pouco á zona media, o que vai restar un chisquiño desa presión negativa que había a hora de enfrontar os partidos. A primeira cita será coa Unión Deportiva Pastoricense. E agora temos unha salida na que sí que se pode decir que é asequible para traer algo. Esperemos que nos salga un partido bon e poder sumar tamén nesta salida. A liga está moi moi igualada, sacando eses creo que son 5 ou 6 equipos que van cabeza, o resto estamos todos metidos no hallo, porque estamos en non sei, creo que son en 5 ou 6 puntos por moitísimos equipos e bueno, a verdade é que a liga está igualadísima e creo que temos que seguir levantando isto, creo que pouco a pouco se está facendo e o equipo, bueno, creo que se sigue na dinámica de traballo que está tendo, competindo nos partidos a tope, asistindo aos entrenos como se asiste, creo que sí que se pode levantar e o que está claro que hai que seguir traballando. A nota negativa do encontro foi a lesión de Ibi que fracturou a clavícula. Dende Tele20 agardamos unha pronta recuperación.